Moita xente dice, oi, vou a plantar esta finca de pino. Que pino vai a meter? No, pino radiata porque entre 20 e 25 anos está para cortar. Oi, non o plante porque vai a secar. A dificultad nosa é que os nosos turnos de corta son de 20 anos ou máis, non? Entonces, o que fagas hoxe tenche que valer ou ten que resistir ou ser resiliente para dentro de 20 anos. Entonces, claro, os períodos de tempo son moi longos, non? Temos que traballar cunha visión a futuro que a veces, nesta situación tan cambiante, non é nada fácil. Temos que mirar outro tipo de especie que podamos poñer aí para que... Pero claro, é que non temos ningunha variedade que poida sustituir cos mesmos anos de crecimiento como o pino radiata. Hai sitios que xa había castaños, entonces na outra zona que non vale para castaños, que é máis mecanizable en algúns sitios, pois claro, intentamos ter algún árbol que genere algún ingreso, porque isto ten consigo cos costes, porque xa temos costes fijos que é claro, costes de administración, costes de gestoría, costes do técnico, despois hai tamén comisións dos bancos, hai uns gastos fijos. Se empeza a falar agora de algúns pinos que, como o taeda, que son capaces de superala, claro, evidentemente aí vai haber un hueco porque son árboles que lles leva mínimo 22, falan de 20-25 anos o turno do taeda. Enténdese, o radiata xa estamos falando de 30, entonces, ainda que se ahora mesmo salga un radiata que recupere, aí vai haber entendemos que vai haber un déficit, vamos, se seguimos cortando este ritmo, e sobre todo o pino que si é resistente a bandas, sabes? Porque houve sitios que controlaron as masas que estaban sanas, non autorizaron a súa corta e só autorizaban as cortas das zonas que estaban afectadas. Todavía non está suficientemente afianzado o que é o taeda, non? Sí que o se considera como unha alternativa, sí que temos coñecementos de que están traendo semilla da zona de Francia, de 4 hortos semilleiros que parece que vai a funcionar ben en Galicia, pero todavía non temos cotexado si sí ou si non, porque co falábamos antes, os turnos de corta son largos, hai que ver se a súa aclimatación, hai que ver se acondiciona ben a calidade da estación na que se vai a plantar, bueno, hai que ter en conta bastantes variables. E despois temos unha pequena dúbida, que eu creo que iso é salvable, sobre o tema das calidades, e se vai a dar cumplimento ás calidades que ten ahora mesmo o radiata para certos elementos nos que se está empregando, non? Teremos que seguir investigando e avanzando. Eu creemos que nestes 5 anos que veñen desde a moratoria, nos últimos 5 anos, que cando con máis forza entrou esta praga dentro deste territorio, non temos constancia de que se haxan feito probas con pinos resistentes á banda marrón. Fálase do pinos taeda, pero nós non vimos en ningún momento lugares, explotacións, repoblacións, donde o taeda, en lugares afectados pola banda marrón, demostrase a súa superioridade e a súa capacidade de resistir eso. A ciencia hai que confiar nela, pero a ciencia tamén ten os seus ritmos, os seus pasos e os seus límites. E cando un fungo entra nun cualquier territorio, é complexo de sacalo. Prácticamente o 99% é radiata hoxe. O pináster é moito mellor madeira, pero o mercado non o admite porque cae un nudo, sabes, é un pelín máis rojo, necesita máis tintes e tal, entonces o mercado non o admite de boa gana. O que chama a Saudosuga, eu teño unha pequena plantación particular, o tesorero ten outra pequena plantación particular aquí, e iso sí que de momento aguanta, pero é un pino que aquí ten moi pouco mercado. Os maderistas non queren por dous motivos. Primeiro, porque está a dos colores a madeira, o sea, por dentro está roja e despois por fora está blanca, porque pesa pouco, ten pouca densidade, como todo vai por tonelada. Entonces, no mercado, todo vai por tonelada, queixanse de que pesa pouco, e despois ten moitas ramas, ten moito traballo e moitos nudos a madeira. Bueno, a Saudosuga ou o abeto Douglas, eso pode ser unha solución. Que pasa? Que volvemos ao mismo. A xente quere diñeiro rápido. Para que sea un árbol ben que valga, ten que pasar entre 40 e 50 anos, máis ou menos. Estamos falando
de media generación, casi, o sea, entonces a xente dice, para mí xa non vai valer. No, ese non. O abeto e o dubla son turnos moito máis largos, vale? Estamos falando de turnos non tanto, pero similares ao silvestre. Que pasa? Estamos falando de competir con países que levan traballando con ele e que xa o teñen en turno, sabes, desde hai moitos anos. A Austria, a Alemania, o norte de Francia teñen moito abeto, sabes? Entón, levan traballando, teñen as máquinas que xa están preparadas, o mercado que xa teñen controlado, entonces ao final nosotros plantamos o abeto. Non sei que turno podría ter aquí un abeto, pero me imagino que iremos uns a 50 anos ou así. Entón, volvemos a ter un problema, se con un Tadea de 22 temos problema de abastecementos, imagínate con un turno de 50. Agora veunos a tinta e veunos a bispilla do castaño. Pero o castaño tamén era unha gran solución nesta zona. Por qué? Porque había moita xente que sacaba ao largo do ano entre 15 a 20.000 euros en fruto, o castaño seguía crecendo e logo a largo plazo, que o castaño tamén sería de entre 50 a 60 anos máis ou menos, podría cortalo, pero xa lle leva sacado de fruto durante eses anos muchísimo diñeiro. Tamén creo que non é positivo que unha persona do urbano de Vigo, do entorno da costa galega, toda a súa vida se vexa te vendo eucaliptos e só eucaliptos. Eu creo que aí tamén hai que romper esa continuidade, porque as continuidades, os monocultivos do que sexa, solen ser máis fráxiles, ambientalmente, socialmente e económicamente. É dicir, na nosa zona houve unha aposta clara polo pino. Bueno, pois ahora estamos vendo que o pino está condicionado por esta patoloxía. Se apostamos totalmente por outros, chámase eucalipto, chámase pseudosúgar, chámase o que sea, pois posiblemente en algún momento tamén tiñamos un problema, senón nós, outras xeneracións, de unha patoloxía parecida ou similar. É dicir, eu creo que hai que xugar a varias cartas, pero en todos os sitios xugar a varias cartas. E con relación ao da industria, evidentemente, cualquier plan forestal ou planificación forestal ten que ir da man da industria. O problema do eucalipto é que non vale pos usos que ten o pino, sabes? Non vale ou non o sabemos traballar, vamos, pero nos secaderos, tanto xa só o serralo é totalmente distinto ao pino, sabes? Ou esperas un eucalipto feito, que xa tamén estamos falando de 30 anos ou máis de 30 anos, este eucalipto que se está cortando de 12, 14 anos, sabes, nada, é prácticamente imposible de domar, sabes, nos secaderos grieta, xa propiamente serrando, xa ves que abre, que grieta moito, entonces claro, non sei se ao mellor nos teremos que acostumbrar a esos eucaliptos, non sei, pero desde logo, mentres teñan pino de outros mercados, de outros países, por lo menos os nosos clientes non van traballar con eucalipto. Facer caixa de viño con eucalipto é impensable hoxe, facer mueble e tal é impensable. É que nestes momentos, esa é a pregunta que nos faen todas as comunidades de veciños e todos os propietarios. Que llevou a plantar que me dio un rendimiento? Lógicamente, a xente vai ao diñeiro rápido. O máis normal sería plantar eucalipto, que agora mismo non sabemos que vai sin problema ningún. Claro, se metemos frondosas, por exemplo, meter unha frondosa a 850 metros non é viable. Tería que ser nunha zona máis baixa. O que dice Lugo Madera e o que pensa os equipos de goberno de Lugo Madera é que temos que ser capaces de mellorar a nosa capacidade productiva e transformadora do recurso forestal en Galicia. E iso pasa por mermar todo aquilo que está en unha situación de abandono e impulsar as plantacións de forestais de todo tipo, non? de todas as especies que están traballando as nosas empresas. E a sostenibilidade do territorio tense que levar parcela a parcela e propietario a propietario. E todos os propietarios temos que ter dereitos, os mesmos dereitos en todo o territorio, porque nunha zona exista máis porcentaxe ou superficie dunha especie, iso non pode facer que noutras zonas
non haxa ningunha desa especie. Máxime cando non hai alternativas, cando non hai ningunha outra alternativa, ou cando as alternativas que estábamos manexando hasta ahora, que evidentemente eran menos rendibles, pois vemos que desaparecen. É dicir, que están realmente condicionadas polas patoloxías. Antas caras non temos ninguna solución, porque cando probas con diferentes especies te das conta que cualquiera delas non hai garantía de poder conseguir unha repoblación. Se queres seguir plantando pino, ten que conseguir unha especie resistente a estas enfermedades. Se non, outra solución. Se hai outra especie, como pode ser en sitios que se pode plantar eucalipto, ao mellor permitir un turno de eucalipto hasta que se solucione o problema. Un turno de eucalipto ou un árbol que aguante isto e que non teña outra plaga, porque se ten outra plaga estamos igual. A xente plantaba para que os seus fillos tuvesen algo. Negarlles eso, pareceme bastante preocupante. A posibilidade de invertir nas súas terras para que os seus descendentes nun futuro poidan ter unha riqueza do que traballaron os seus antepasados. Creo que foi sempre algo moi común en Galicia, foi a base do noso sector forestal, e, bueno, neste momento, non dar alternativas nin a posibilidade de utilizar o monte, pois evidentemente consideramos que é algo que non se debería levar a cabo, porque, repito, nos poderemos ser dunha zona onde somos máis pobres que outras zonas, pero estamos tan cualificados e tan comprometidos coa produción forestal como cualquier outra zona de Galicia.